Pontevedra estrea esta fin de semana novo contrato de xestión e tratamento de residuos. Vai entrar en vigor o domingo 1 de xuño, pero a concesionaria terá un prazo de 6 meses para implantar as melloras acordadas. O servizo segue a cargo da empresa Precero, pero tanto o Concello como a compañía aseguran que se trata dun cambio de paradigma. Que tal, saúdos? O contrato ten unha vixencia de 20 anos e o Concello vai pagar case 240 millóns de euros. Vémolo dentro dos minutos, antes os titulares. Satisfacción no seo do Goberno de Ribeira tras coñecerse os datos publicados polo Ministerio de Interior que indican un descenso da criminalidade no Concello. O alcalde considera que as estatísticas responden ás políticas desenvolvidas nos últimos meses para facer de Ribeira un municipio máis seguro. O BNG leva ao Parlamento de Galicia a necesidade de incrementar a oferta formativa no eido da carpintería de Ribeira para garantir a remuda xeracional do sector. Así o anunciou a súa voceira nacional Ana Pontón nunha visita que realizaron esta mañá aos estaleiros Lago Abeijón en Outes. Avanzan os traballos de construción da senda peonil entre Mollabao e Os Praceres en Pontevedra. A Xunta está a investir 6,2 millóns de euros nesta intervención que permitirá o desplazamento a pé con seguridade entre a cidade pontevedresa e o Concello de Marín. Segundo o previsto, as obras van rematar en 10 meses. Este sábado 31 de maio comemórase o Día Mundial sen Tabaco. Dende a Asociación Española contra o Cancro queren concienciar sobre os riscos que supón o seu consumo. Esta mañá na sede pontevedresa colleron unha conversa que permitiu ofrecer unha visión integral do problema. Especialmente centrouse no auxe dos novos dispositivos como os vapeadores ou cigarros electrónicos e o seu éxito entre a mocidade. Hueco, Galician Army e Kiko Veneno actuarán este verán en Ribeira. As actuacións, todas elas de balde, están organizadas pola Concellería de Festexos e enmárcanse nas festas do verán e nas de Santa Uxía. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Viámoslo agora no sumario. Satisfacción no seo do Goberno ribeirense tras coñecerse os datos publicados polo Ministerio de Interior que indican un descenso da criminalidade no Concello. O alcalde considera que as estatísticas responden ás políticas desenvolvidas nos últimos meses para facer de Ribeira un municipio máis seguro. Aínda que os datos son positivos e reflicten unha leve baixada da criminalidade, dende o Concello de Ribeira seguirán a traballar por mellorar máis eses índices, reforzando as medidas postas en marcha nos últimos meses e que xa comezaron a dar os seus froitos. O alcalde referiuse principalmente ás campañas de control desenvolvidas pola Policía Local, cuxa presenza se viu reforzada nas zonas máis inseguras. É unha boa nova que Ribeira este experimentando un descenso nos índices de criminalidade, segundo os datos do Ministerio de Interior. É certo que se fai nun nivel moi baixiño, pero todos os pasos positivos que se están dando redundan na mellora da seguridade da ciudadanía. En todo caso, dentro do Concello de Ribeira seguimos moi interesados en que dentro da Policía Nacional se reforce ese cadro de traballadores que ten a Comisaría de Policía Nacional, e tamén dentro do Concello de Ribeira estamos facendo campañas de vixilancia e de seguridade cidadá a través dos medios que temos, como é a Policía Local. En ese sentido, estánse facendo controles de alcoholemia, tamén control de drogas e tamén presenza efectiva naqueles barrios ou zonas que están presentando maior índice de conflictividade. Ademais do reforzo da vixilancia, dende o Concello inciden tamén en campañas de prevención e control de consumo de drogas, cos programas que xa desenvolve a Unidade de Condutas Adictivas para reducir os problemas de drogodependencia que soen ir asociados a un incremento da conflictividade. Estamos traballando en problemas como, por exemplo, pode ser a presenza de drogas na nosa cidade e, por tanto, dende a Unidade de Condutas Adictivas estáse traballando moito con persoas que poden ter calquera tipo de adicción para tratar de axudarlles a sair desas adiccións que teñen e, por tanto, que non estean ocasionando problemas ao resto da cidadanía. Porque xa digo, Ribeira é un espazo onde a veciñanza sabe convivir e a maior parte da cidadanía convive en armonía e sin incidencias.
Por último, o Concello seguirá a demandar o incremento do cadro de persoal da comisaría para contar con máis efectivos da Policía Nacional. Pontevedra estreará esta fin de semana o novo contrato de xestión e tratamento de residuos. Entrará en vigor o vindeiro domingo, pero a concesionaria terá un prazo de 6 meses para implantar as melloras acordadas. O servizo segue a cargo da empresa Precero, pero tanto o Concello como a compañía aseguran que se trata dun cambio de paradigma. O contrato ten unha vixencia de 20 anos e o Concello vai pagar case 240 millóns de euros. Os pontevedreses irán notando de xeito progresivo as melloras no servizo de xestión de residuos e limpeza viaria. O novo contrato entrará en vigor este domingo e a empresa adxudicataria Precero ten un prazo de 6 meses para ir incorporando os cambios. Vai a levar un certo tempo, que esperemos que sea o antes posible, pero que non vamos, creemos que se vaya con calma e boa letra e que se empecen a ver medidas que queren decir que vai a cambiar o sistema para mellor, non? Os cambios que contempla o contrato son moitos. Entre eles, terá que renovar 4.000 contedores e 61 vehículos que pasarán a ser eléctricos ou a gas, ampliar o cadro de persoal con case 100 traballadores máis e construir a planta de compostaxe na Canicouba. Más personal en la calle, máquinas nuevas, contenedores nuevos, mejoras en las frecuencias del servicio, un punto limpio más cercano para que la gente no tenga que desplazarse hasta Campiño, un punto limpio en el Campiño que sea que también es nuevo y que va a estar mejor. Yo creo que en general es otro servicio, como es lo que decías, una transformación absoluta del servicio. Tamén terá que implantar a recollida selectiva de residuos en todo o municipio, poñendo en marcha campañas informativas que a empresa cobrará en función do cumprimento dos parámetros establecidos, unha fórmula pioneira neste tipo de contratos. Muy bien tirado por parte del ayuntamiento porque favorece la rentabilidad del contrato mejora en la medida que somos capaces de generar más recogida selectiva, de acercarnos más a los objetivos europeos. Es la primera vez que nos encontramos con este caso y la verdad es que los propios retos que nos hemos puesto internos, ¿no?, de mejorando la recogida selectiva van contra nuestra propia rentabilidad, con lo cual somos los primeros interesados en que los porcentajes de recogida selectiva mejoren día a día. O contrato é o máis importante do Concello. Terá unha duración de 20 anos e suporá un custo de 238 millóns de euros. Que Pontevedra, que é referente en moitos aspectos da vida política municipal, sexa urbanismo, sexa medio ambiente, etc., que tamén o sexa na recollida, tratamento e aproveitamento dos residuos, non? Dende a empresa explicaron tamén que o 2% do orzamento do primeiro ano estará destinado a divulgar sobre a necesidade de separación e a concienciación. Ademais, habilitarase unha aplicación na que a veciñanza poderá rexistrar incidencias en tempo real. E avanzan os traballos de construción da senda peonil entre Mollabao e Os Praceres en Pontevedra. A Xunta está a investir 6,2 millóns de euros nesta intervención que permitirá o desplazamento a pé con seguridade entre a cidade pontevedresa e o concello de Marín. Segundo o previsto, as obras van rematar en 10 meses. 3,5 kilómetros de mobilidade peonil e ciclista tamén dun modo seguro. Isto temos que completalo co xa realizado tamén aquí no Concello de Pontevedra, na zona de Estribela, que xa está en funcionamento, e co que estamos executando tamén en Marín, que xa está a máis do 70% executado. O que queremos é que o vindeiro ano, 2026, a xente de Pontevedra, a xente de Marín, os veciños, os visitantes poidan camiñar dun concello a outro totalmente seguros e disfrutar desta fermosa comarca que temos aquí. Seguridade vial, mellora da seguridade vial, forma parte do ADN do Concello de Pontevedra e isto ven a incrementar esa seguridade e esa accesibilidade en todas as vías perimetrais á cidade que non son competencia municipal, polo tanto, encantados. Actualmente os traballos están a cumprir o cronograma, aínda que dende a Xunta apuntan que as autorizacións pendentes de Costas do Estado e de Adif están a condicionar o ritmo da intervención nalgún punto do trazado. Tamén na apertura do aparcadoiro disuasorio pendente dun permiso da compañía para mudar a liña eléctrica. A senda terá 3,5 km cun ancho de entre 2,9 e 4 metros en función do punto do trazado. O proxecto contempla tamén outras actuacións como
a construción de 3 pasarelas, unha delas de máis de 120 metros sobre o rego de Louriñas. As outras dúas de 45 e 28 metros permitirán cruzar sobre o Sartán e a Gandarela. A altura do Pazo de Lourizán habilitarase unha glorieta na que os condutores que cheguen de Marín poderán facer un cambio de sentido para acceder ao futuro aparcadoiro disuasorio de 70 prazas. O proxecto complétase coa mellora das paradas de transporte público e a renovación da iluminación en todo o treito. A senda complementase coa humanización xa executada con anterioridade pola Xunta nesta mesma PO 546 en Estribela, de xeito que se acada un itinerario peonil seguro ata Marín e que ten continuidade no propio concello marinense. Conxuntamente o investimento suma máis de 9 millóns de euros. E a Deputación de Pontevedra aprobou hoxe en Xunta de Goberno mobilizar ata 5 millóns de euros. Os fondos dirixiránse a actuacións estratéxicas nos eidos da eficiencia enerxética, benestar social, cultura, deporte e investimentos sociais das que se van beneficiar máis de 30 concellos da provincia. Así o Goberno provincial deu luz verde ás bases da segunda edición do programa Rías Baixas Acción, destinado ao patrocinio de pezas audiovisuais, desta volta con orzamento de 170.000 euros. No social, o presidente Luís López anunciou a nova edición do programa Provincia Máis Inclusiva, que aumenta o financiamento ata os 210.000 euros. Destaca tamén o apoio ao deporte. A Deputación anunciou hoxe un investimento de máis de 400.000 euros para apoiar os deportistas de alto nivel, talentos emerxentes e persoas con discapacidade. Tamén a adestradores e árbitros que dispoñan de recoñecemento oficial. Unha liña de axudas que neste ano 2025 chega cun 50% máis dos recursos que habilitamos no ano 2024. Falamos de que dos 275.000 euros pasamos aos 405.000 euros, porque esta provincia é a provincia do deporte e aquí é outra mostra deste apoio. E de feito, no ano 24, registramos un 43% máis de solicitudes destas axudas. Así que o que fixemos foi pollernos man á obra para conseguir sumar neste orzamento do ano 2025 130.000 euros máis, de xeito que ninguén quede sin recursos para poder seguir progresando no deporte de alto nivel. O BNG leva ao Parlamento galego a necesidade de incrementar a oferta formativa no eido da carpintería de Ribeira para garantir a remuda xeracional do sector. Así o anunciou a súa voceira nacional, Ana Pontón, nunha visita realizada esta mañá aos estaleiros Lago Abeijón de Outes. A importancia da carpintería de Ribeira como industria auxiliar do sector da pesca fai necesario garantir a remuda xeracional a través dunha aposta pola formación neste eido. Por esta razón, o BNG levará ao Parlamento varias iniciativas, demandando o incremento da oferta formativa en carpintería metálica e madeira, tal e como anunciou a voceira nacionalista Ana Pontón na visita realizada esta mañá ao estaleiro Lago Abeijón no Porto do Freixo. Nesta xuntanza, unha das cuestións que eu creo que ten unha solución onde debería de implicarse máis a administración é un problema que nos preocupa, que a falta de relevo, a falta de man de obra que poda atender toda a demanda que ten o sector, porque estamos falando de que, segundo nos din, podería haber creación de máis postos de traballo se houbera personal suficiente formado. Nese sentido, creemos que sería importante que no ámbito da comarca puidera haber formación vinculada tanto coa carpintería metálica como coa carpintería de madeira, porque eso permitiría que houbera tamén un relevo e unha formación nos mozos e mozas que podan ver aquí unha oportunidade, que tamén se poña en valor o que significa este traballo, a súa importancia, porque creo que é unha forma tamén de atraer a novas mozos e mozas a este sector, e para nós tamén é relevante que este sexa un sector onde se aposte por tamén unha maior innovación en todos os procesos productivos. Ademais de coñecer as instalacións, a voceira nacional do BNG mantivo un encontro con representantes dos distintos estaleiros da comarca, onde esta industria ten un gran peso económico. Sabemos que as pequenas e medianas empresas son fundamentais para manter un tecido económico no
noso país. Creemos que hai que apoiar máis a todo este ámbito e desde logo van ser iniciativas que levaremos ao Parlamento galego porque creemos que é importante o apoio e o recoñecemento da relevancia que ten todo o que ten que ver coa construción de barcos e a importancia que ten para o territorio e moi singularmente aquí en Outes, que é xa centenaria e que creo que é un símbolo tamén nesta comarca da actividade económica, da actividade industrial. E os socialistas de Poio cualifican de decepcionantes os 2 primeiros anos do popular Ángel Moldes na alcaldía do municipio. Din que o seu é un goberno de falsidades, fotos e fume. Aseguran que as mentiras, as faltas de rigor e as altas expectativas xeradas fan que boa parte da veciñanza se sinta defraudada. Coa vista posta nas eleccións municipais de 2027, os socialistas preséntanse xa como alternativa fronte a unha xestión desastrosa. 2 anos despois desta imaxe, a 2 anos das eleccións municipais, o PSOE de Poio fai balance da primeira metade do popular Ángel Moldes na alcaldía. Logo das altas expectativas xeradas, falan de decepción. Uns 2 anos absolutamente decepcionantes, unha falta clara de transparencia, de diálogo e presidido pola ocultación. Temos un dirixente, un alcalde autoritario. Aseguran que o PP, en concreto Moldes, están asentados na confrontación tal como viñan facendo antes dende a oposición. Creen que este mandato está marcado polas falsidades e a falta de proxectos. Está presidido polas falsedades, polo fume e polas fotos. Estamos a falar de falsedade, dun discurso vacío, un discurso sin contido, un discurso ao igual que os proxectos dos que falan, non hai unha visión de Poio, non hai unha visión global. E acusan o Executivo de pensar antes nos intereses dos afíns ao PP que da propia veciñanza. Retomáronse en tempo récord as políticas caciquís, servilistas, clientelares, a política do ou estás conmigo ou estás contra min, co cal existe na xente unha sensación e unha percepción primeiro de fraude por todo o que el comentaba antes das eleccións. Nese sentido falan dun paso atrás en cuestións básicas como a seguridade co conflicto da policía local en primeiro plano, o mantemento e a limpeza. Abandono absoluto do espazo público, a falta de conservación do espazo público e a falta de limpeza e de seguridade. A veciñanza traslada que o Concello neste sentido tuvo unha clara regresión, vemos que eses aspectos se descoidan de maneira significativa e que hai unha involución. E denuncian tamén falta de transparencia. Pero nos preocupa ademais porque hai moitos veciños que nos trasladan tamén queixas de que lle sucede o mesmo, é dicir, teñen solicitudes de acceso á información, teñen peticións de consultas e esa resposta nunca chega. Isto temolo constatado nestes 2 anos. E a 2 anos dos comicios, os socialistas preséntanse como alternativo ao PP co compromiso, aseguran, de artellar unha proposta que dé resposta aos problemas do Concello. Aseguran que Gregorio Agís é quen pode facelo, deixando ver que repetirá como candidato. E Alberto Varela confirma que se presentará nas vindeiras eleccións do 2027 como candidato do PSOE de Vilagarcía. O alcalde, nunha entrevista en Radio Arousa, indicou que hai proxectos que ten en mente que van máis alá deste mandato. Varela é alcalde de Vilagarcía dende o ano 2015, logo de arrebatar o bastón de mando a Tomás Fole, que ganara 4 anos antes. O primeiro mandato dos socialistas foi en minoría. No 2019 conseguiron unha maioría absoluta que perderon 4 anos despois, nas últimas eleccións de maio de 2023. Populares e socialistas empataron daquela con 9 concelleiros, pero Alberto Varela acabou sendo investido co apoio do BNG, formación que non se chegou a integrar no goberno, pero que apoia de forma puntual o Executivo. Imos con máis asuntos. Xa están en marcha as catas na Ribeiriña, no Concello da Pobra, coa fin de determinar a orixe dos vertidos de hidrocarburos que dende hai meses afectan a esa zona, que mesmo obrigaron por un tempo a ter pechado o marisqueo. Unha empresa contratada pola demarcación de costas está a executar as inspeccións coa fin de determinar se os derrames proceden da zona na que se asenta a conserveira La Onza de Oro, que foi derrubada para levar a cabo a rexeneración do espazo. Todo apunta a que os vertidos teñan a súa orixe en algún dos depósitos soterrados que tiña esta antiga fábrica nas inmediacións, que filtran ocasionalmente hidrocarburos contaminantes ao mar. Nestes momentos o marisqueo está aberto, aínda que a Consellería do Mar realiza controis periódicos na zona para determinar se os niveis de contaminación son os correctos.
E saiban tamén que xa está operativa unha nova zona azul de estacionamento en Ribeira, concretamente nas rúas Rosalía de Castro e de Lugo, onde se habilitaron varias prazas para aparcar vehículos cun tempo limitado. O obxectivo é facilitar os labores de carga e descarga por parte dos transportistas, así como favorecer as compras nos negocios da zona. A medida foi consensuada co propio tecido comercial e responde á necesidade de favorecer a actividade económica e mellorar a seguridade viaria nunha rúa de plataforma única onde os peóns teñen preferencia. Os condutores poderán estacionar durante un máximo de 15 minutos entre as 8 da mañá e as 8 da tarde nas zonas habilitadas. Fora deste horario, o estacionamento non estará permitido. E a volta da publicidade falamos deses concertos do verán en Ribeira con Hueco, Galician Army e Kiko Veneno. Pois aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Esta mañá tivo lugar en Sanxenxo o quinto encontro empresarial impulsado dende o Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Na cita participaron representantes das distintas empresas que colaboran co organismo comarcal no desenvolvemento dos distintos obradoiros formativos. Dende a Mancomunidade salientaron esta alianza entre as empresas privadas e o Programa Integrado de Emprego, clave, explican, pro impulso económico e social da comarca. O organismo comarcal suma xa 13 edicións do seu Programa Integrado de Emprego, unha iniciativa financiada con 220.000 euros da Consellería de Promoción Económica e de Emprego da Xunta e algo máis de 43.000 do propio organismo comarcal. Vilagarcía acollerá o 20 de xuño Foro Mar. Trátase dunha iniciativa impulsada por UPTA que pretende ser un espazo pro análise das condicións laborais dos traballadores e traballadoras do mar. Un foro, explicaron esta mañá, que busca propoñer medidas para mellorar as súas condicións nun sector que está a atravesar unha forte crise, tanto dende o punto de vista laboral como de productividade. Nese sentido, neste foro van participar as mariscadoras de Carril. A presidenta da agrupación de AP reivindicaba esta mañá a utilidade deste espazo para seguir avanzando en conquistas laborais. María Porto reivindicou a necesidade de mellorar as compatibilidades entre a actividade do mar e outros traballos. Foromar vaise celebrar no auditorio de Vilagarcía. Contará coa presenza da vicepresidenta terceira do Goberno, Yolanda Díaz, así como outros representantes do Instituto Social da Marina, da Xunta ou de entidades do sector e organizacións sindicais. Creemos que hai que tocar precisamente a compatibilidade para que as persoas que traballan non todos os días na actividade económica, sabedelo perfectamente, traballan polas mareas, evidentemente tamén limpan as súas playas, tamén teñen traballos de mantemento, tamén fan traballos que teñen que ver coa vixilancia, é dicir, prácticamente o fan todo, pero non todos os días. Por iso queremos que, máis aló da actividade que están desarrollando, haxa unha actividade complementaria. Hai lugares nos que me chaman e non volvo a ir, porque yo teño dito a él, son políticamente incorrecta, pero é a verdade. A mí non me gusta ir a sitios onde non se escoita, onde estamos dicindo 5 veces ao ano o mesmo. E entonces, pois sí, cando me dixeron eles de participar, a verdade é que teño ganas, teño moitas preguntas para facer á ministra, teño preguntas para facer á directora do ICM. E, bueno, a situación do marisqueo, creo que xa sabedes que o dixen moitas veces, é catastrófica. Ahora mesmo, o que estamos pasando, creo que é o peor momento da historia do marisqueo na Ría de Arousa. Pontevedra mobilizarase contra o xenocidio en Gaza. Vaino facer o vindeiro día 14 atendendo unha convocatoria da plataforma Parar la Guerra. A concentración vaise celebrar ás 12 do mediodía reclamando a fin dos ataques e o alto o fogo definitivo. Me comprometí a crear un grupo de apoio a esa iniciativa que debería determinar en la consecución del final de la movilización, final de esta fase de movilización, porque seguramente que desgraciadamente harán falta más, que consiste en
Bueno, una concentración que se va a celebrar en todas las plazas de todas las ciudades donde sea posible, de nuestro país, de España, en todas las plazas, una concentración ciudadana, totalmente cívica, transversal, general, sin discriminaciones de ideologías, en fin, de nada, de etnias, de religiones, solo gentes de buena voluntad que estén, digamos, defendiendo la necesidad de posicionarse frente a este horror y exigir su parar ya, ¿no? Dende a plataforma explicaron que a vindeira semana contactarán con todos os partidos políticos, entidades e asociacións, coa excepción de Vox, para conseguir a máxima participación nesta movilización en Pontevedra. A intención é empregar o palco da música e a zona da Alameda para a concentración, aínda que están pendentes de conseguir o permiso do Concello de Pontevedra. Na plataforma están representadas diferentes asociacións e colectivos da cidade, entre os que hai nomes coñecidos como Margariña Valderrama, Xaime Toxo, César Portela, Antón Masa, Kiko da Silva, Juan Loureiro ou Pilar Fariña. Este sábado, 31 de maio, comemorase o Día Mundial sen Tabaco e dende a Asociación Española contra o Cancro queren concienciar sobre os riscos que supón o seu consumo. Esta mañá, na sede pontevedresa, acolleron unha conversa que permitiu ofrecer unha visión integral do problema. Especialmente centrouse no auxe dos novos dispositivos como os vapeadores ou cigarros electrónicos e o seu éxito entre a mocidade. O consumo de tabaco sinálase como responsable de máis de 63.000 mortes o ano pasado en España e sen o seu consumo poderían reducirse o 30% dos casos de cancro. Máis de 146.000 persoas son fumadoras a diario na provincia de Pontevedra, segundo estimacións do Observatorio do Cancro da Asociación Española contra esta enfermidade. Deles, case 10.000 teñen entre 15 e 24 anos. Co gallo do Día Mundial sen Tabaco que se celebra mañá, a asociación puxo sobre a mesa estes datos. Co tabaco, como que estamos máis acostumados, non? Xa temos a unha sociedade fumando durante moitísimos anos e xa podemos ver as consecuencias devastadoras que o consumo de tabaco ten na saúde. Que pasa? Que agora temos os novos dispositivos, que é algo moi novo, algo das novas xeracións. Estes novos dispositivos preocupan en moitos profesionais. Son vapeadores, cigarros electrónicos, tabaco quentado ou bolsas de nicotina, máis coñecidas como snus. Promocionanse case como algo inofensivo entre a mocidade, pero si teñen impacto na saúde. Que venden como se foran produtos inocuos para a saúde e realmente agora acabamos de ver, ¿no?, como a doutora Valladares nos explica que isto xa está relacionado, este consumo, con diferentes enfermedades como pode ser a EVALI. Temos ao final que equiparar estes novos dispositivos ao tabaco tradicional. Como comentaban, teñen compostos que ao entrar en combustión xeran aerosois tóxicos. Seguramente escoitaches algunha vez que cando vapeas ou cando consumes cigarrillos electrónicos inhalas vapor de agua. Vale, isto non é real, isto é un mito. A mocidade e o público diana o que a industria tabaqueira dirixe estes produtos faino coándose nos seus ambientes. Están en redes sociais, buscan a promoción dos influencers e mesmo financian grandes eventos como festivais de música para chegar aos máis novos. O obxectivo da industria son as persoas máis jóvenes, mozos e mozas, están presentes en festivais moi grandes, moi potentes, financian este tipo de festivais, están presentes con stands promovendo o seu consumo. Para dar a coñecer o impacto destes dispositivos na saúde e ofrecer unha visión completa, a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra celebrou hoxe un encontro informativo, unha cita dirixida a sensibilizar a sociedade e fomentar estilos de vida máis saudables, sempre coa mente posta en conseguir esa primeira xeración libre de fume no ano 2030. É a través dos máis mozos e mozas. Vale, son eles os que teñen que ter a palabra, os que teñen que fomentar políticas que promovan espacios libres de fume, nos que a poboación que non é fumadora este segura, protexer a poboación infanto-xuvenil, sobre todo desnormalizar o consumo. Isto é o máis importante. A asociación presentou tamén a campaña coa que busca contrarrestar a promoción da industria tabaqueira. Veñen de crear o Real Fest, unha simulación dun cartel de festival de música no que no canto de anunciar artistas aparecen os efectos negativos e enfermidades que poden provocar o consumo de produtos do tabaco e a nicotina.
Rianxo cometerá nos vindeiros meses a rehabilitación e renovación integral das instalacións do Museo do Mar. A actuación cun orzamento duns 250.000 euros enmárcase dentro do Plan de Sostibilidade Turística con financiamento europeo que vai executar a Mancomunidade Barbanza Arousa. O Executivo rianxeiro, a través da Mancomunidade Barbanza Arousa, avanza no proceso de licitación do proxecto de rehabilitación e renovación do Museo do Mar. A actuación enmárcase no Plan de Sostibilidade Turística con financiamento europeo que se está a executar en Barbanza Arousa, con actuacións previstas en cada un dos 4 concellos que a integran. Todas as actuacións en todos os concellos, o marco condutor que teñen é a posta en valor da nosa tradición mariñeira, dos produtos locais e tamén dos viños da nosa ISP. Entón, no marco disto, ten moito protagonismo, como non pode ser de outra maneira, a tradición mariñeira, a conserva, as aljaduras, etc. Entón, cada concello, tamén en función da súa propia identidade, vai abordando estas cuestións. Segundo informou o alcalde, o investimento destinado á mellora do Museo do Mar ascenderá a uns 250.000 euros e permitirá rehabilitar e renovar as instalacións actuais do espazo, cun destacado papel na oferta turística que se presta non só a nivel local, senón tamén comarcal. O que faremos será aproveitar eses fondos para facer unha rehabilitación importante do museo, que tamén necesita, polo paso do tempo, distintas actuacións. Aproveitaremos para mellorar tamén todo o que ten que ver co ámbito expositivo do museo, renovar panelería, renovar discursos, renovar o relato do propio museo e tamén facer actuacións que permitan que o museo estea moito máis aberto, que sea un espacio acolledor para levar a cabo distintas accións, distintas actividades de promoción dos nosos produtos, de divulgación da nosa cultura mariñeira, unha cuestión que é complexo en todo o ámbito museístico, abrir as portas, as paredes dos centros museísticos para levar a fora os seus contidos. Bueno, pois seguimos en Rianxo. O Executivo ven de publicar tamén as bases de selección para a contratación dun total de 3 persoas desempregadas a tempo completo durante 9 meses, con cargo aos fondos recibidos polo Concello a través da subvención pro fomento do emprego no medio rural, a Prol Rural. Segundo explican dende o Goberno, a intención do Concello é presentar as ofertas de emprego no Servizo Público de Emprego de Galicia na súa oficina de Boiro. As persoas seleccionadas deberán estar inscritas no Servizo Público de Emprego de Galicia como demandantes non ocupadas e estar dispoñibles para o emprego. E o Concello de Boiro recibe unha subvención da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Amtega, por un importe duns 15.000 euros para a súa aula CEMIT. A axuda permitirá renovar a súa condición de aula de referencia para este 2025 e a realización de actividades formativas. O obxectivo da rede CEMIT, na que está integrada a aula de Boiro, non é outra que fomentar a autonomía persoal e o envellecemento activo mediante o uso das tecnoloxías de información e a comunicación. Nace en Boiro unha nova asociación de xubilados presidida por Manuel Velo. A súa principal demanda é a construción dunha residencia da terceira idade, así como a posta en marcha de máis actividades socioculturais pros maiores. 6 boirenses integran a directiva da recentemente constituída Asociación de Xubilados de Boiro. Presidida por Manuel Velo, nace cun obxectivo principal, a construción dunha residencia no municipio. Porque temos unha necesidade, unha residencia tremenda. E creamos a Asociación de Jubilados, foi aprobada oficialmente en todos os organismos e ademais presentado no Concello de Boiro para que colabore con nós. Porque a Asociación de Jubilados é unha pena que os nosos jubilados teñan que ir para Lugo e os de Lugo vir para aquí. O sea, eso temos que facer unha Asociación de Jubilados que sea mixta, donde teñamos, donde poidan quedar os maiores de Boiro aquí. E además non é cousa só dos jubilados de agora, como a miña edad, non? Por exemplo, senón que os futuras generacións van a ser vellos tamén. O mundo está nas mans deles, o futuro está nas mans deles. A xuventude debe luchar para hoxe, para que os seus abuelos, os seus pais, teñan unha residencia en Boiro, que é unha vergonza que non se teña, porque ademais Boiro ten unhas condicións urbanísticas mellor que ningún. É un sitio plano, temos aceras anchas, calles anchas, 3 paseos marítimos urbanos e temos unhas condicións para a xente maior. Ademais deste proxecto, a nova entidade demanda un maior dinamismo na programación dirixida ao colectivo da terceira idade, con actividades sociais e culturais.
esta casa, desde que se fixo, estuvo dedicada a unha cantidad de actividades. Era o centro cívico do pueblo onde estaba xente entusiasmada, non sei por que o quitaron. Bueno, pois agora vamos a intentar encauzar as cousas e leválas por onde conveña a todos. Xa mantiveron contactos co Concello para solicitarlle a cesión dun local no que poder desenvolver a súa actividade. Cando o Concello nos dé un local para situarnos, que actualmente tuvemos que domiciliar a asociación nun domicilio particular dos nosos. Nós, porque solicitamos ao Concello, non nos deron. Aí hai varias asociacións, pero nós non nos deron. Estamos pendientes que nos den un sitio como os demais. Porque este poboiro non é para nós solo. Hueco, Galician Army e Kiko Veneno actuarán este verán en Ribeira. As actuacións, todas elas de balde, están organizadas pola Concellería de Festexos e enmárcanse nas festas de verán ou nas festas de Santa Uxía. A Concellería de Festexos adiantou esta mañá parte do cartel de cantantes e grupos musicais máis destacados que actuarán este verán na localidade, no marco das festas do verán e tamén a patroa. A primeira das actuacións terá lugar o 1 de agosto na esplanada da Lonxabella e incluirá os concertos de Hueco e Galician Army. A outra data sinalada será o concerto de Kiko Veneno, previsto para o 13 de setembro, coincidindo coa festividade de Santa Uxía, patroa da cidade. Creemos que se consigue desta forma traer artistas para todo tipo de gustos, pois hai desde música flamenca a unha fusión de ritmos un pouco máis latinos con Hueco, a música electrónica, se apoia a artistas autonómicos como son Galician Army, que teñen un potencial de crecimento, xa digo, enorme, así como traemos a artistas xa que son referentes a nivel mundial, digo, como é Kiko Veneno, que este ano pois vai actuar en Madrid, en Cartagena, en Sevilla, en Barcelona, e dentro de toda esta xira inclúe Ribeira. Para min é un honor poder facer a presentación destes 3 concertos e espero que agraden a todos os veciños. Todos os concertos serán de balde. Nas próximas semanas a Concellería de Festexos irá dando a coñecer máis actuacións, co fin de ofrecer un amplo e variado cartel musical este verán en Ribeira e así atraer a máis visitantes. Zona Aberta fixo entrega este mediodía dos premios do sorteo da primeira edición da Ruta de Tapas e Compras que se celebrou en Vilagarcía. O colectivo de comerciantes entregou 500 euros en vales de compra. En concreto, cada un dos 5 premiados levou un vale de 100 euros que agora poden gastar no comercio e hostalaría local. Dende o colectivo de comerciantes e hostaleiros celebran a boa acollida que tivo esta iniciativa entre a veciñanza, salientando que conseguiron repartir prácticamente todos os pasaportes para votar polos mellores petiscos. Lembramos que nesta primeira edición deste concurso que organiza Zona Aberta, o restaurante Pepe Quilé fíxose co primeiro premio como mellor petisco. E así marchamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.